O futuro de Meis está asegurado. A súa escola infantil funciona con máximo de ocupación e cun alumnado que, como se ve nas imaxes, tamén come estupendamente. E iso que os máis cativos viñan de comer algunha lambetada na festa que o centro celebrou para conmemorar o seu 15 aniversario. Pois a verdade que foi así un acto para dar un poquinho a conocer a escola, xa que levamos 15 anos aquí traballando, e un pouco eso, para agradecerle tamén ás familias que conten sempre con nós e que nos teñan un pouco de referente para cuidar os seus nenos. Na festa tamén participou o goberno local, conscientes da importancia que supón para un concello como o de Meis contar coa súa propia escola infantil. Antigamente as familias tiraban de avós, hoxe en día os avós aínda traballan ou as familias viven, non teñen quen lles axude, e é esencial, xa dicía, para un concello como Meis con un orzamento tan limitado, investir máis de 200.000 euros nun servizo é moito, pero tamén o invertimos, por exemplo, no servizo de recollida do lixo e sabemos que o temos que facer, pois isto é exactamente igual ou máis, non? O que temos que queremos é fixar poboación, que a xente veña ao rural e para iso temos que prestarlle servicios e ademais de boa calidade. O centro conta na actualidade con 39 alumnos matriculados. O seu horario é de 8 da mañá a 8 da tarde, incluindo o servizo de comedor. A escola adaptase así aos horarios de pais e nais, sendo fundamental para axudar a conciliación familiar. Pois sí, a verdade que sí, porque hoxe en día traballando os dous é moi complicado deixar os nenos e a verdade que sí. O bo funcionamento da escola fai que todos os anos completose un máximo de prazas, quedando incluso fora nenos e nenas do propio municipio. Dende o centro ven necesario unha mellora para poder dar cabida a todos os cativos que solicitan unha praza. O centro está funcionando ao 100%, non temos demanda, non temos falta de nada. O que sí sempre se falou é que temos aí pendente, pois si sería bo mellor unha reforma, unha ampliación, pois para darlle máis cabida a máis nenos, xa que normalmente quedan sempre nenos do propio concello, quedan sin plaza, porque claro, non temos prazas para máis, son as que hai. Entonces sí que o mellor unha ampliación sí que nos viña ben. Dende o concello xa hai tempo que toman nota desta demanda e traballan nun proxecto para poder solicitar as axudas necesarias para ampliar e mellorar a escola. Melloras que tamén solicitarán para o pabillón próximo ao centro. Pola súa parte, dende a escola miran o futuro con optimismo debido á gran solicitude de prazas que reciben cada ano, incluindo a nenos e nenas doutros municipios.